Mira, mujer, a Costa da Morte xa lle chama a Costa da Eu Morte. creo que o Prestige nos puxo un pouco no mapa. Somos moi diferentes, os de interior aos da costa. Bailábamos a danza das patelas, a danza das nasas, a danza do bolete. Os meus fillos poden quedar aquí tranquilamente solos con elas, que non hai problema ningún. É un porto de mar, en todos os portos de mar é xente aberta. Temos un fruto que non crece en moitos sitios, en moitos puertos de mar. E chamámoslle caramiña. Militar, herido de guerra. Manolita, 1900. 3 hijos. Uno murió de tifus. Rosalía, 1912. Hai escola, hai sobre 30 ou 40 nenos, máis ou menos, e pois os outros máis grandes van á Laracha. Hasta fai pouco, casi o 90% da xente vivía do mar.